Ola, rapazada, que tal? Como andades? Son Sonia Gómez e son profesora de Lingua Galega e Literatura. Acordades vos de min? Hai un par de aniños estiven polo IES de Carral dando aulas. A maioría de vos fostes alumnos meus de primeiro da ESO. Estou aquí para mandarvos unha mensaxe. Contos, díxome un paxariño que estabades a realizar o reto dos 21 días co galego. Que interesante, non? Pois por iso estou aquí, porque quero mandarvos moita forza, moito ánimo, moito empuxe, porque ides conseguilo. Está nas vosas mans. Un conselliño. Escoitade as vosas aboas, os vosos avós, os veciños, os familiares, a esa xente que fala galego na vosa contorna e que ten ese galego tan bonito e tan auténtico. Escoitádeos e reproducidio. Xa o tedes aí. É a vosa lingua, así que deixade a sair. Deixade a sair e falade moito galego, cos amigos, coa familia, na escola, na discoteca, falade moito galego. Que non queden 21 días, Isto xa para sempre. Un biquiño moi forte e moito ánimo.